Ya poden absorber a Risto Stoichkov. Que ha acontecido. Atención a Ronaldo. Lanza gol. Acaba de marcar o Fútbol Club de Barcelona aos 15 minutos. E non podía ser de outra maneira. De novo, o gran protagonista, Ronaldo Luis Nazario, acaba de establecelo 1-0. Primeiro gol do partido, primeiro gol de Ronaldo, que é o 10º na súa conta total da Liga. O contraste, estábamos a ver a un Stoichkov tristón vendo o partido, un home que estivo titular en todos os partidos anteriores que xogou, e Ronaldo aproveita ese balón e bate a Zubizarreta. 1-0 para o equipo de Bobby Robson. Que potencia, que rapidez ten o brasileiro, como cruza diante da saída de Zubizarreta, que ben lle deixa a pelota a Figo, métese entre Engonga e Otero. Ningún dos dos quere incurrir en penalti, especialmente Otero, a esta acción repetida. Pois era fora da área. Pois ningún quiso buscar a expulsión, porque tanto Engonga como Otero evitan o choque, evitan o contacto. Ya en vivo, controla Popescu. Giovanni envía para Ronaldo, está en posición correcta Ronaldo. Tira, salvó Zubizarreta. Rapidísimo Ronaldo. Su balón controlado con campo por diante, prácticamente imparable. Tiene una potencia enorme. Ahí está desbordando Ferreira. E o seu lanzamento salvou no Antoni Zubizarreta. Pelota para Figo. Manda cara a Ronaldo. Posición correcta do brasileiro. Atención a Ronaldo. Vai entrar na área. Remata. Gol. Marcou Ronaldo. 35 minutos da primeira metade. Estoupa novamente o Camp Nou. Cada vez que colle unha pelota clara de gol, con metros por diante, é prácticamente insalvable, e decide. Así son os grandes cracks. As ocasións que teñen aproveitanas. Ronaldo marca o 2-0 no minuto 35. E de novo estarase suscitando a polémica entre afeccionados e técnicos, imagino, de se a Ronaldo hai que marcalo cun dos denominados can de presa, cun dos marcadores Lapa, ou ben hai que marcalo en zonas, en terlle asignado un futbolista concreto, porque a verdade, cando ten liberdade de movimentos, é un xogador que na definición é impresionante. 2-0, gaño Fútbol Club de Barcelona. Ferreira, final da primeira parte. Rematou o primeiro tempo, engadiu algo máis dun minuto Japón-Sevilla, gaño Barcelona por 2-0. Dúas accións brillantes de Ronaldo, minutos 15 e 35, están decidindo. Mentres o Valencia necesita moitísimos toques, soba moitísima pelota, non gaña metros prácticamente nunca, a pesar dos bons apoios no centro. O Barcelona en accións ailladas, con velocidade, chega rápido e vai ganando por ese 2-0. Aí estamos a ver a repetición do segundo gol de Ronaldo. Despedimos a conexión momentáneamente a San Marcos. Volvemos xa para a segunda parte desde o Camp Nou. Karpin. Karpin para Mendieta. Moya. Outra vez Karpin. Incorpórase Ferreira. Moya. Non controlou, pero fai no Karpin. Segue acosando Valencia, pero sen atopar espacios libres, sen atopar ocos. Vaise ben Figo. Continúa o portugués. Envía para Ronaldo. Fora. Mandou fora Ronaldo no que parecía a ocasión máis clara
que aquelas nas que conseguiu marcar na primeira parte. Cando Tiña... se está producindo xa o segundo troco de Valencia, retírase rapidamente Mendieta, entra no seu lugar Escurza, xente fresca, forza fresca para a banda dereita do ataque do Valencia. Xoga Moya, Romero para Vlahovic, perdeu e inicia a acción ofensiva de la Peña. Luis Enrique, Giovanni envía en profundidade para Ronaldo, tira Ronaldo, sacou Zubizarreta, córner. O Barcelona parece adormilado, parece que non dá chegado con claridade, pero nunha ocasión deste tipo pode desequilibrar. Outra vez o protagonista Ronaldo, pero cubriu moi ben a portería Zubizarreta. E balón para Víctor Baía. Luis Enrique combinó con De la Peña. Aí está Ben Pollatos, Ferreira, Engonga, outra vez Pollatos. O Valencia trata de xogar o primeiro toque, perdeu o balón, métese Ronaldo, trata de chegar Ronaldo, lanza, gol. Que golazo acaba de marcar Ronaldo, impresionante o que acaba de fazer de novo Ronaldo. E xurden os panos brancos no Camp Nou. 29 minutos e algúns segundos e Ronaldo outra vez acaba de desequilibrar. É realmente magnífico o xogador brasileiro. Vexan con que potencia se mete, como se vai de todos os defensas que lle saen o paso. Entre Otero e Escurza non lle fan falta, non o derruban e prodúcese unha situación prácticamente idéntica a do primeiro gol. Non cometen falta os xogadores do Valencia e Ronaldo chega diante de Zubizarreta e bateo con ese lanzamento cruzado. Sucedía aos 29 minutos da segunda metade. Tan só interviu en dúas accións nesta segunda metade Ronaldo. Nunha delas Zubizarreta enviou a córner, en outra chega o terceiro gol do Barcelona. Benito, produciuse xa o cambio de Iñaki. Sí, acaba de entrar aproveitando esa euforia do terceiro tanto de Ronaldo. Luis Aragonés queixándose deso do que falas ti, tanto no primeiro como neste gol, de que non provocan falta, de que non lle fan falta, casi que deixan entrar, fan un pasillo como se fora de honra a Ronaldo para que entre para marcar gol. Pois produciuse ese terceiro troco e Iñaki sustituiu a Gabi Moya. Estamos a ver a xogada repetida unha vez máis e sen desmerecer para nada a sensacional xogada de Ronaldo. A defensa do Valencia é certamente inxenua e inocente. Curza final, gañou Barcelona por 3-2, os 3 goles de Ronaldo e os 2 do Valencia conseguidos por Ferreira e por Carpín.